Benvidos, somos Pablo Liste, Jorge Lojo, Mateo Senín e Anxo Trillo e imos presentar a nosa recensión do xogo de mesa QLab Laboratorio Cuántico. Como contidos xerais da exposición, comezaremos coa explicación das normas e obxectivos do xogo, así como dos elementos necesarios para a execución dunha partida. Posteriormente, mostraremos un vídeo acompañado dunha narración da primeira fase do xogo. Unha vez rematada, pasaremos a ensinar os cambios necesarios para a continuación da partida nas dúas fases seguintes, así como as cartas e normas novas que se irán engadindo co progreso desta. Para rematar, pasaremos a comentar nosas experiencias, puntos positivos ou a mellorar, o que aprendimos e unhas conclusións finais. Unha das singularidades do xogo pode considerarse o seu obxectivo, posto que a meta final e o entretemento e o aprendizaxe sobre o tema da computación cuántica non existe como tal unha única meta a acadar, senón que as condicións de parada deben ser pactadas entre os xogadores. O xogo baséase na compleción de experimentos, onde precisamos mover as fichas desde unha posición de inicio a unha de finalización, seguindo certas limitacións, como a cantidade de pasos posibles. Unha vez rematamos cada experimento, entramos nun sistema de fases, onde cada unha delas requiere completar certos requerimentos da fase previa, que poden ser experimentos completados ou grans de area, a moneda de xogo que obteremos a partir de certo punto do xogo. Así, os xogadores poden pactar quen chega máis experimentos completados, área obtida, fases acadadas ou usar as tarxetas de obxectivos que propón o propio xogo, con metas como o avance da ciencia ou o desenvolvemento sostible. Continuaremos explicando os elementos necesarios para completar unha partida. En primeiro lugar, as cartas de experimento. As cartas de experimento poden separarse por liñas de xogo. A liña 1 usarase na primeira fase, a liña 2 na segunda, e o resto de liñas usaránse para a fase 3 na súa completitude, dende a 3 ata a 6. Contan cos obxectivos do experimento, e a partir de certo momento coas recompensas en forma de grans de area. As cartas de nivel 6 diferencianse no feito de que é necesaria a colaboración entre dous ou máis xogadores, polo que se tratamos de xogar en solitario, neste punto vai nos ser imposible. As cartas de qubit son o equivalente ás fichas de cada xogador. Cóntase con 5 para cada un destes, e iremos sumando qubit según avanzamos en obxectivos de fase 1 ata a 5. As cartas contan con posicións, polas que deberemos movernos para completar os obxectivos do experimento. Os marcadores brancos e verdes usaránse para situar as posicións de xogo dentro de cada un dos qubits. Dependendo de se os experimentos precisan situarse sobre un 1 ou un 0, usaremos cores distintas, e poremos un marcador por cada un dos qubits. Algunhas condicións do xogo precisarán o uso dun dado, que xa se inclúe, como a recibir un obstáculo ou reducir a pena por fallar un experimento. As cartas de portas mantéñense durante toda a partida. Se temos o noso marcador nunha posición, permítennos facer movementos como movelo unha posición, 2, movelo ao hemisferio contrario do qubit, encadear estes movementos como a cambiar de hemisferio e mover de posición simultaneamente, ou revertir a última porta colocada, posto que non son eliminables unha vez aplicadas. Un detalle a indicar pode ser que as cartas de porta se separen entre as fases de xogo 1, 2 e 3, e a partir da 3 aparecen as portas de entrelazamento, que permiten igualar o estado dun qubit a outro. As cartas de porta de medición indican o momento onde rematamos o noso experimento. Unha vez acadamos a posición desexada, colocaremos unha para indicar a finalización e testeo do resultado. As cartas de signo de entrelazamento aparecen xunto coas portas de entrelazamento, sepáranse en cores para diferenciar diferentes unións e se colocan para marcar de modo visual cando o estado dun qubit se iguala a outro. Así mesmo, podemos igualar e negar o estado, en lugar de igualalos en máis. As cartas de xeometría poden usarse unha vez temos máis dun qubit, e indican que qubit pode relacionarse con que outro coas cartas de entrelazamento. Se o número 1 ten unión con todos menos o 5, poderemos relacionalo entón con todos menos o 5. As cartas de perturbacións aparecen na segunda fase e indican castigos e cambios que o noso computador vai sufrir. Do mesmo modo, as cartas de persoas e eventos aplican eventos aleatorios ao noso experimento, e as de mellora permítenos aplicar vantaxes ao noso computador dese momento en adiante. As cartas de grande area marcarán de modo físico a nosa obtención de recompensas. Por un lado, mostran un gran, mentres que polo outro mostran 3. Iremos acumulando máis e máis segundo avancemos co noso ordenador cuántico. As cartas de obxectivo poden omitir completamente se nós decidimos a meta do xogo, pero en caso de usarse, son as que marcarán as metas de cada un dos participantes.
Unha vez explicadas todas as cartas, imos mostrar unha primeira fase do xogo para entender o avance natural dunha ronda. Comezaremos dende cero e remataremos unha vez un dos xogadores a cada dos experimentos necesarios para pasar a fase 2. O primeiro paso no xogo é a inicialización dos experimentos, que procede do seguinte modo. Primeiro collese unha carta de experimento, que indica o estado final desexado nos qubits, e dúas cartas de portas que poder ir aplicando en turnos seguintes. A continuación collese unha terceira porta, tomando a súa cor como estado inicial do qubit no lado do 0. Márcase cunha ficha branca se o experimento busca obter un 1 e verde no caso contrario. Este proceso repítese para o resto de xogadores. En cada turno de xogo poderás elixir entre aplicar unha porta e descartar as cartas que se queira, sempre que non se superen os límites establecidos polo experimento. Ao finalizar a quenda deberánse repoñer as cartas ata acadar tantas como qubits máis 1, neste caso 2. No primeiro turno prodúcese un descarte, enviando as cartas non á pila común, senón a unha individual para poder verificar o cumprimento dos límites do experimento. A continuación prodúcense dous descartes, de unha carta cada un. Dado que o terceiro xogador tivo sorte e o valor inicial que lle tocou é xusto o que lle correspondía, pode realizar inmediatamente unha medición, finalizando o primeiro dos dous experimentos requeridos para pasar á fase seguinte. Tras verificar que non existen discrepancias entre as características do experimento e o estado do qubit e número de cartas aplicadas e descartadas, envíanse todas as cartas da man e o experimento á pila de descartes común. A continuación, collese unha nova carta de experimento coa que continuar a partida, inicializando o seu estado como se fixo ao principio de toda. Nesta ronda, todos os xogadores deciden realizar descartes, ben parciais ou totais. Agora procede a realizarse a primeira aplicación de portas da partida, sendo esta unha rotación do estado dunha posición. Compre destacar que o efecto da carta non se produce de inmediato no estado do qubit. A ficha só se moverá no momento da medición. Neste momento realízanse outros dous descartes. A continuación, xógase unha porta de cambio, que ten o efecto de mover a ficha ao lado contrario do qubit. Neste momento prodúcense 8 quendas seguidas de descartes, ou 2 rondas. É importante, ao ir alcanzando estes volumes de cartas rexeitadas, ter cuidado con respecto ao tempo de coherencia, que restrinxe cantas cartas se poden descartar antes de ter que coller un novo experimento. Agora xógase outra carta de xiro dunha posición, seguida de outros 3 turnos de descartes. De novo, aplícase unha carta de rotación singular, sucedida por 3 descartes máis. Neste intre, como un xogador da dereita conseguiu preparar o experimento, procede a realizar unha medición, xirando a peza 3 espazos para acadar a posición requerida. Tras isto, vólvense a retirar as cartas á pila común, collendo un novo experimento e inicializándoo do modo indicado anteriormente. Seguidamente, aplícase outra carta de rotación dunha posición. Posto que o xogador esquerdo tamén foi capaz de preparar o seu experimento, realiza unha medición, rotando o estado do qubit unha vez. Tamén colle e inicializa un novo experimento. O seguinte xogador aplica unha carta de rotación dobre. A esta lle sigue unha carta de cambio dunha rotación.
Tras 2 descartes máis, o xogador superior finalmente é capaz de realizar a súa medición, executando un cambio de lado seguido de 2 xiros, completando o seu segundo experimento e, por tanto, gañando a partida. En caso de continuar coa seguinte fase, seleccionaríase un experimento da liña 2. Neste punto,